En principio iba. Bo día, benvidas a todas e a todos a esta terceira sesión das xornadas de Lingua e Literatura organizadas pola CIGA Ensino e pola ASPG. A quen quero agradecer enormemente que contarán comigo para moderar esta mesa redonda que ocupará a próxima hora e media, quizáis un pouquinho. Ben, esta mesa redonda leva por título a narrativa galega actual escrita por mulleres desde a perspectiva das escritoras. Ben, antes de presentar aquí as convidadas, tamén me gustaría agradecer en nome das entidades organizadoras a vosa presenza hoxe aquí, despois das xornadas do ano pasado que se realizaron de maneira telemática. A verdade é que dá gusto podermonos ver en persoa. Ben, supoño que xa coñecedes as autoras que se sentan aquí ao meu lado. A miña dereita está María Reimonde e a miña esquerda Marilar Aleixandre. Son dúas mulleres cuxa trayectoria literaria resulta clave no panorama narrativo galego actual. Ben, Marilar Aleixandre é narradora, poeta, ensaísta, académica e traductora, máis tamén bióloga, perdón. Naceu en Madrid, pero como ela mesma di, fixo méritos suficientes como para poder considerarse galega. Marilar aprendeu o galego nunhas clases que daba de maneira clandestina Francisco Carballo nun Soto do Calvario, en Vigo. E, segundo di o seu amigo e poeta Biel Mesquida, Marilar non escolleu a lingua, senón que a lingua escolleu a ela. Na súa trayectoria formou parte do Batallón Literario da Costa da Morte e no 2017 ingresou na Real Academia Galega. Marilar traballou e traballa todos os xéneros literarios, destacando sobre todo na narrativa tanto adultos como infantil e juvenil. Porén, a súa última obra é un ensaio sobre o pensamento feminista de Emilia Pardo Bazán. Entre as súas obras destacan A banda sen futuro, A cabeza da medusa e A teoría do caos, entre moitas outras. E a lista de galardóns que recibiu Marilar pois non é precisamente justo. O primeiro premio foi outorgado no 94 coa expedición ao Pacífico, que gañou o Premio Merlín de Literatura Infantil, pero no que respecta ao panorama narrativo galego de autoría feminina, quizás o fito máis relevante é o Premio Xerais que recibiu no 2001 pola teoría do caos, que a converteu na primeira muller en gañar un Xerais. Recentemente, no 2020, Marilar gañou o Premio Blanco Amor pola súa derradeira novela As malas mulleres. Marilar, un placer terte aquí hoxe. Gracias. María Reimonde, ademais de narradora, poeta e ensaísta, é doutora en traducción e interpretación. Nacida en Lugo, a labor de María non se centra só no ámbito das letras, senón que a súa faceta como activista social é tamén moi relevante, principalmente a través da súa ONG de cooperación internacional que leva o nome Implicadas no Desenvolvemento, que ela mesma fundou no 1998. É unha organización que traballa a favor da igualdade de xénero. María tamén é fundadora da Asociación Galega de Profesionais de Traducción e Interpretación, dada a súa especialización como traductora e intérprete. No que a faceta literaria se refire, María, ao igual que Marilar, tamén traballou e traballa todos os xéneros literarios e tamén destaca na narrativa tanto de adultos como de crianzas. Entre as súas obras máis relevantes destacan O caderno de bitácora, galardado co Premio de Novela Mulleres Progresistas de Vigo en 2003, O Club da Calceta, Xerais no 2005, Piratas, En Vía de Extincións e Tendo Conflito, que tamén levou outros Xerais no 2014, A Dúbida ou Cobiza, que foi premiado co Pinto Maragota no 2020. Bueno, a lista xe de galardóns que recibe María tampouco é precisamente curta. E María vende presentar a súa última peza, Bárbaras, unha chega desenfadada á menstruación para adolescentes diversas e non cáncer. María, grazas por estar aquí tamén. Ben, antes de comenzar, quería pedirvos a maneira persoal que, por favor, dialoguedes, que vos interrompades, que faledes. Canto máis debates se xeren, moitísimo mellor. En canto ao público, ao final do coloquio haberá un tempo haberá unha tenda de preguntas para que poidades, expoñer as vosas dúbidas ás convidadas. Aproveitade que estamos aquí. Bueno, parece que sempre hai que comezar cunha cita, non? Dicía Borges que todas as persoas estamos conformadas polas lecturas que chegaron a nós. Pois unha non é o que escribe, senón o que lee. Non sei se vos identificades con esta cita,
Que significa para vos a literatura? Marilar, que es bióloga e traductora, como chegou a literatura as vosas vidas? En primeiro lugar, quero agradecer o convite para falar nesta mesa con María e tamén con Mar, que me fixo hai pouco unha entrevista sobre as malas mulleres en Sermos, pero que non coñecía personalmente. E é un placer poder estar diante dunha audiencia de persoas e non fronte a unha pantalla. Entón, a literatura depende como entendamos, porque quero dicir que, claro, unha cousa é o primeiro que les, non? E entón, pois, iso foron contos infantís, naturalmente, e eu destacaría dous. Un é o Soldadiño de Chumbo, porque na miña casa de nena vivía en Ceuta, eu andei dun sitio para outro, e ali había bastantes máis, en fin, chintófanos, había un tocadiscos na miña casa, e había un disco que tiña contos. E o Soldadiño de Chumbo, se os acordades, é unha historia que acaba mal. Entón, pois, quero dicir que foi, eu penso como algo importante, de que non todos os contos acaban comendo perdices. Despois, outro xa, máis adiante, de forma máis autónoma, lembrade que eu son de Madrid, cheguei con 25 anos a Galicia, por tanto, estou falando de libros en castelán, tampouco que nese tempo houvese moito en galego, prácticamente nada para a rapazada. Son os libros de Elena Fortún, os libros de Celia. Elena Fortún moito despois souben que era republicana vermella, que se tivo que exilar, incluso publicouse Celia na Revolución. Pero eu aprendín a escribir diálogos en Elena Fortún. Entón, pois, non sei se é primeiro, pois temos que falar diso. Se é xa como máis literatura noutro momento, pois cando tiña 14 anos lín a Ilíada. E entón, vou dicir unha cousa, porque como moita xente que estáis aquí sodes do ensino ou queredes ser profesoras ou profesores, é mentira, pero das máis grosas, iso que escoitaredes decir de que antes era moito mellor o ensino, e todo iso son andrómenas, completas. Eu estudei nun colexio de monxas, non pola miña vontade, como podedes imaginar, nun centro que se supoñía que era de certa elite, que as monxas de ciencias non sabían nada, eu facía os problemas de matemáticas a monxas, pero de letras si eran xente ben culta. En todos os anos, até acabar o bacharelato, nunca me mandaron ler un libro, só un. Mandaronme ler un, nada máis, como libro, completo. E outra cousa é resumos que viñan. Entón, cando vos digan esas parvadas, é mentira. Agora, a xente que sae do bacharelato leu muitísimo máis, e por poñer un exemplo de literatura. O libro que me mandaron ler foi As inquietudes de Santi Andía, autor, agora que eu admiro moito, pero que foi inadecuado para a miña idade. Lín a Ilíada porque me pareceu unha novela, e tamén, o mesmo que o Soldadiño de Chumbo, é unha historia na que non hai bos e malos. É unha historia na que realmente Homero trata as veces como máis heroicos e mellores persoas os que van ser os vencidos que os vencedores. Entón, vamos aquí, o baile dos micros. Bueno, tamén teño que dar as grazas vos días por estardes aquí, tamén a Ciga por convidarnos, a Marilar e Mar por compartir a mesa hoxe. Bueno, tamén insisto no que dicía Marilar, que é moi importante nestes tempos non podernos reunir, xa lembrar que o único interactivo é o presencial, non? Que creo que antes da pandemia se nos vendía moito vos que estades no ensino, non? As pantallas e o digital, parece ser que ao final o único interactivo somos as persoas cando nos reunimos, non? E o fío disto, volvendo á pregunta que facía Mar, eu sempre vexo a lectura e a escrita como parte dun todo,
é como un esforzo, un espazo colectivo sempre. Hai quen fala para min unha visión así patriarcal da escrita como unha cousa solitaria, eu sempre me opoño a esa idea, porque creo que a escrita é sempre un acto colectivo e parte primeiro da lectura, non? Mariela xa falou así un pouco dos seus referentes, no meu caso tiven referentes escritos pola miña parte materna, moitos, e referentes orais pola miña parte paterna, cunha familia pouco cun nivel de estudos moi pequeno, non? Como en moitas familias, pero no que si estaba moi viva tanto a lingua, non? A miña familia paterna dos Ancares e as historias. Creo que iso, estas dúas, pertenza a dúas culturas, a escrita e a oral, creo que sí que marcou moito a miña maneira de entender, non? Tamén a escrita como un acto social. Agora ben, eu creo que para min o máis importante, xa dende a perspectiva actual, como autora feminista, cando reflexiono sobre as lecturas, non, que me foron configurando, creo que o aspecto máis sobranceiro foi a aprendizaxe do canon patriarcal e a súa desaprendizaxe, que Marilar tamén desescribe, non? Ese canon patriarcal. Creo que todas as autoras feministas tivemos que pasar por un proceso de analizar que se nos deu a ler, vos estades no ensino e tedes ese traballo tan importante, non, de dar a ler, que se nos deu a ler de forma regrada ou de forma accidental mesmo, e que características teñan esas lecturas. Eu creo que é moi importante, pois por unha cuestión de representación, non? De representación das nenas, das mozas, das persoas, como no meu caso, que non somos heterosexuais, non? De outras orixes, de outros espazos. Bueno, eu fago moitas veces este exercicio de pedirlles a rapazas e rapaces, cando teño a sorte de reunirme con elas e eles, de facer un círculo, non? Do que leron, e despois facer subconxuntos, non? Cantos libros máis ou menos estaban protagonizados por nenas ou por mulleres ou entes femininos en xeral, cantos por persoas non heterosexuais, cantos por persoas non brancas, e claro, aí de repente nos facemos autoconscientes de que bagaxe de lecturas traemos con nós, o cal é moi importante porque iso tamén, a hora de escribir, vai marcando un pouquinho, non? E facer esa reflexión crítica. Ademais do impacto que ten para a representación, non? Quen ten a posibilidade de verse representada na escrita e quen non, pois tamén implica a reconsideración de figuras, a reconsideración de obras que non se nos deron a ler, pero que estaban aí, e como iso nos foi marcando tamén a hora de escribir e o noso gusto literario, que parece unha cosa moi abstracta, que se manexa moito, incluso nos premios e tal, non? E o que se considera literatura e o que non se considera literatura, e a min sempre me dá moito que sospeitar ese tipo de consideracións, porque normalmente o que se considera literatura é o que tradicionalmente escribiron os homens, os temas que eles trataron, e o que escribiron as mulleres nos mesmos períodos, mesmo agora, moitas veces segue sen considerarse literatura, porque falamos de cuestións que para o patriarcado non son fundamentais. Entón, eu sempre, as miñas lecturas levaronme a sospeita, non? A sospeita feminista e a revisión, a reaprendizaxe e o impulso de escribir aquilo que eu non atopaba cando era nena ou cando era adolescente, e a dar eses espazos a outras vidas, non? E iso parte das lecturas que un ativo, non? E a buscar as nosas iguais, as nosas compañeiras. Sí, a verdade é que é moi interesante iso que comentas, que de feito axúdanos a entrar de cheo máis no que é o tema da mesa, non? É bastante pertinente aclarar certos termos. Monse Pena, por exemplo, indica nun dos seus estudos que vivimos en tempos de fusión, de ao lado do que é a literatura de muller, se a observarse como unha literatura feminista, pero tamén unha literatura feminina, e conclúe que quizás esta situación se deba a que unha é contestación da outra. Claro, entendo que isto é unha situación bastante polémica, non? Porque se fala de literatura de mulleres e non de literatura de homes. De feito, así tamén normalmente aparece, en algúns casos, en algúns libros de lingua e literatura, non? Un apartado de literatura feminina. Pois, que opinades ao respecto? Existe unha literatura de mulleres? Cal pensades que é o termo que se debería empregar?
Ben, eu teño que dicir que son unha radical feminista, creo que como María. E ese foi o meu primeiro compromiso desde, os primeiros anos de facultade e non son capaz desde entón de ver o mundo de outro modo, axudado, por suposto, por lecturas e, como dicía María, de cuestionar o que recibimos como narrativa ou poesía e outros discursos. Entón, desde ese punto de vista, eu amólame moito que as etiquetas que comentou antes Miro, que ás veces son corsés é un termo castelán, sustillo, de acordo? E resulta que temos esa etiqueta que se nos coloca as mulleres que escribimos só as mulleres, non os homes, porque supónse, estaba comentando Mar, que a literatura é só literatura a que escriben os varóns. Cando se di literatura xa se entende. E eu son moi escéptica das asimetrías. Entón, de feito, tamén yo dixen a Ana Rodiño e a Mar, a min, participar nunha mesa falando de literatura de mulleres cando non existe outra mesa semellante que literatura de varóns. Imaginade iso nunhas sesións. Non, eu de verdade nunca o vi, pero isto, digo eu, é outra xente. Hai unha conferencia, un texto famoso de Xela Arias, que celebramos o ano pasado, dicindo por que estou nunha mesa de poesía de mulleres cando non hai outra. Pois isto é porque se supón que poesía ou narrativa de adxectivos é únicamente a dos varóns, non? Entón, pois eu, sabendo que hai moitas cousas que reflexionar desde o feminismo, pero a mí o que me gustaría realmente é o mellor un ano destes, cando sexa a 32 ou a 40, se ainda vivo, das jornadas estas, que me conviden para falar da miña obra, porque, creo que rompín algún teito de cristal por aí, algúns coa cabeza, se mirades a cabeza teño por aí cicatrices, estelas de vidro. Vin que se convidou a moitos homes, o autor fala da súa obra, a mí nunca me convidaron, pero algún ano ocorrerá. Entón, por qué? Porque é o que me gustaría falar, son narradora. Agora, se teño que falar, debería existir ou existiría unha literatura de mulleres nun mundo ideal? Bueno, eu creo que non, porque eu creo que intelectualmente, pois, somos iguais, que idealmente podería eu pensar nun estado ideal no que isto non existiría. Por outra banda, eu teño que dicir que a forma en que eu escribo ás veces, pois eu creo que ten máis semellanzas co que escriben algúns varóns en Galicia que co que escriben algunhas mulleres. Por qué? Porque somos diferentes entre nós, entre as mulleres, igual que hai diferentes entre os homens. Non estamos no mundo ideal, por tanto, pois sí que hai cousas que eu creo que son específicas da forma en que escriben hoxe as mulleres. E isto teño publicado por aí, os que podedes ler, Mar fixo alusión a un ensaio, publiquei o ano pasado, en torno ao capítulo 8 do libro Movendo os marcos do patriarcado sobre o pensamento feminista de Emilia Pardo Bazán. Hai unha pequena, que é un libro con María López Sánchez, que son os dúas autores, pero hai unha pequena discusión sobre isto. E para mí son tres cousas, que non me vou a estender, porque isto daría para falar moito. Son tres cousas. Primeira, cousas das que non se falaba, e se segue sen falar na literatura, que por exemplo, a narrativa que escriben os varóns, pero tamén na poesía. Primeira, as experiencias, sobre todo físicas, das mulleres. E entón, desto non se falaba. E se non, pensade, si os libros, a maioría narrativa, falaba de cousas como o embarazo, o parto,
os abortos clandestinos, pois non sei se o primeiro libro que fala de abortos é este meu das mulleres. Na literatura galega hai unha poesía de Estíbaliz Espinosa, pero o nacemento, a menstruación. Bueno, falou Mar antes da Expedición do Pacífico. Ese foi o primeiro premio que tiven eu. Era un premio de literatura infantil, ou se diríamos juvenil, pero, como resulta que ese libro lle deron o premio da crítica, que foi a primeira vez tamén que se lle daba a muller o premio da crítica galega, e a única vez que se lle daba libro de literatura juvenil, algúns críticos supoñen que se encausaron. Digo críticos porque os críticos daquela eran todo homes. Entón, houve un crítico que escribindo o seu pseudónimo no Faro de Vigo, dixo que como isto é unha novela de aventuras, bueno, debe ser unha novela de aventuras porque ainda se segue lendo nos institutos, acaba de chegar moi pouco a non sei cantas edición, é un libro do 95. Unha novela de aventuras na que unha rapaza ten a regla. Iso é unha novela de aventuras. Ben, pois é que unha rapaza que sai con 12 anos de Galicia e volve con 16, está cantado que vai ter a regla. Entón, poño isto como exemplo de que destas cousas non se falaba. Cando Emilio Pardo Bazán falou dun parto que se conta desde fora, no final de La Tribuna, puxérona a caldo. Dixeron que daba repugnantes detalles obstétricos, que non é verdade, porque o parto conta unha persoa que está fora do cuarto. Bueno, e xa cando falou de aleitar, que fala en moitísimos relatos de aleitar, xa nin vos conto que se dixo, que era que aquilo como podía ser, que era impúdico, non? Entón, eso é unha primeira cousa na que parece que se consideraba, non se falaba, e cando as mulleres falaban diso, os críticos decían que eso era impúdico, falar das nosas experiencias físicas. Segundo, claro, está o sexo das mulleres, pero temos que pensar, bueno, eu polo menos concibo o xénero como unha construción cultural, non vamos a entrar en grandes debates disto, pero desde ese punto de vista hai toda unha serie de fenómenos que están na nosa vida, que están atravesados polo xénero. Claro, entón estou pensando nas violacións. E iso tamén, tampouco, falaban os homes, ou si falaban, eu teño que decirvos, e buscade, porque están nas bibliotecas, que no libro de relatos, teóricamente eróticos, que se chama, non me acordo como, relatos teóricos, eles, algo así, hai 2 relatos que o que narran é unha violación, porque parece ser que había nesa altura escritores galegos, varones, despois houve outros relatos eróticos, elas consideraban que unha violación era moi erótico, de acordo? Pois as violacións poden ser un exemplo, o maltrato, a violencia de xénero. Isto para a crítica, aínda cando escribíamos desto, era invisible, absolutamente. Eu teño tamén varios exemplos. Un é o libro de relatos, Lobos nas Illas, que acaba de sair editado en castelán. Neste momento creo que está descatalogado en galegos, pero que volva a sair. Aí hai un relato sobre maltrato, sobre violencia de xénero, ninguén o viu. Unha novela que traigo aquí para regalar a María, porque acaba de reeditar a Bahía, Unha presa de terra. Gañou o premio Novela por entregas da Voz en 2001, a primeira vez que despois María gañou coa dúbida, algúns anos despois. Ben, por culpa da editorial Irindo, que era quen o publicou, pois non foi moi coñecido. É unha historia sobre a violencia de xénero. E é unha historia na que ningún crítico viu que era eso. Dixeron, Marilar Alexandre dedícase agora a novela policíaca. Bueno, pois, vale. Entendedes o que quero decir? Entón, incluso, cando escribimos desas cousas, a crítica non as ve, non? E despois, en terceiro lugar, e non me quero liar, porque se non das non sei cantas preguntas que ten Mari, nos tratando dúas. Pois, o que eu chamo os territorios inexplorados, que son os territorios que nós, como mulleres que escribimos, tomamos e o ben que invadimos, porque
os varóns consideran seus eses territorios, como pode ser escribir de viaxes ou ensayo, creo que mal ten unha apunta sobre isto, ou ben, por exemplo, o canon, María falou cuestionar o canon, de forma que é bastante complicada, pois, a historia. Recollendo que dixeches antes, estou segura de que as dúas rompestes xa moitos deitos de cristal, pero ben, non sei, que queres responder, María, e tamén en relación á tecnoloxía que falábamos antes? Sí, bueno, máis que responder, complementar o mellor, non? Porque creo que as dúas temos unha visión bastante parella de moitas cousas, pero eu creo que ás veces o que acontece é que hai unha confusión de termos. Unha cousa é a escrita feminista, que tanto Marilar como a min practicamos, e que non é algo... A escrita feminista é algo diverso, no que cada unha temos a nosa voz, temos as nosas temáticas, as nosas maneiras de afrontalas, pero sí que hai unha pulsión crítica, unha pulsión de facer reflexionar, cada quen a través das súas ferramentas, cada unha a través das nosas voces, sobre as desigualdades, non? O feminismo é un movimento que busca analizar e transformar todas as desigualdades, empezando pola desigualdade de xénero, pero tamén dunha maneira moito máis global, pois entrar noutros territorios, non? E analizar pois todas as desigualdades que ao final están interconectadas. Entón, para min é distinto falar de escrita feminista, falar de escrita de mulleres ou feita por mulleres, porque hai moitas mulleres que non fan escrita feminista. En Galicia, en todos os sistemas literarios, hai moitas mulleres que escriben, pero seguen escribindo dende as mesmas bases, e tratando os mesmos temas. Podense tratar pois, un tema como os abusos sexuais, que mencionaba Marilar a dúbida, ese é o tema que trata, podense enfocar dende un enfoque de facer de revulsivo, non? E de facer reflexionar a quen lê sobre como se tratan estas cuestións socialmente, ou podemos seguir cos mesmos tropos de botarlle a culpa á vítima, de darlle voz aos violadores, etc. Eso pode escribir unha muller hoxe en día en Galicia. Entón, escrita feminista e escrita de mulleres non son a mesma cousa. É certo que, aínda escribindo dende unha óptica patriarcal, as mulleres que escribimos todas recibimos certos tipos de violencia, iso é innegable, non? Marilar mencionaba xa algunhas violencias da crítica, non? Pois botar terra por enriba do que escribimos, quitarlle valor, non sacar a luz aspectos cando se analizan as nosas obras, en vez de falar das estrategias narrativas, de cousas que se falan, non? Cando se analiza a escrita dos homes, pois quedarse en cuestións puramente ás veces anecdóticas, ou ben pois xa directamente presentarnos como literatura de segunda categoría, ou pensar que todo o que escribimos é biográfico, xa non digo nada se o que se escribe é poesía, xa non digo nada se se escribe poesía erótica, obxectualizar, ou seja, xa tamén depende moito da idade, do aspecto, se os nosos corpos seguen pesando moito na maneira en que son recibidas as nosas obras, e iso afecta a todas as autoras, e tamén estendería o que eu chamo a disidencia sexual, non? As persoas que non entran no canon cis heteronormativo, non? Que tamén se ven afectadas por estas cuestións. Ainda así, a min, eu creo que estou de acordo con Marilar que é importante dedicar espazo ás autoras como tales, pero creo que tamén necesitamos unha visibilización dobre, porque a nosa invisibilización é dobre. Entón está ben reflexionar sobre estas cuestións, porque creo que non sempre son evidentes, para nós son evidentes porque as experimentamos e estamos nese contexto, pero mellor para as persoas que están ou que estades do outro lado, que sodes lectoras, que sodes prescritoras, que sodes docentes, o mellor non son tan evidentes estas cuestións, non? Eu creo que mesas como esta axudan tamén a visibilizalas e a falar do que é o contexto no que a nosa obra se desenvolve, e comprender, pois como decía Marilar, que tratar temas que o mellor para alguén que os está lendo parecen totalmente normais, no contexto do sistema literario pois non se consideran tan normais como deberían de ser, non? E iso só podemos entendelo, só podedes entendelo se nos o visibilizamos, non? E o contamos. Entón este tamén é un espazo interesante para iso, non? Para compartir eses aspectos que o mellor non son tan visibles só falando das nosas obras, non? Quería recoller tamén un pouco que
dixo antes María, que ti tamén continuaches as temáticas e moitas das situacións que vos narrades nas vosas obras, violacións, abortos clandestinos, tamén temática da menstruación, moitas, pois, temas que siguen sendo tabús ou que se siguen sen narrar. Isto podería relacionarse moito, quizáis, co que sería o concepto deste muño ético, que fai referencia a todas as experiencias ou situacións que narran, pois, persoas con unha certa visibilidade, como pode ser vos, con un público, a través das cales a vosa audiencia, o voso público, se pode sentir identificadas, non? Que importancia credes, entón, que ten narrar este tipo de situacións ou este tipo de experiencias e que estean presentes na literatura? Sinto, porque isto fai moitísimo ruido. Non sei. A ver, é que como eu comentaba antes, non é tanto... A ver, é que quero dicir que sempre escribimos desde un contexto, pois eu escribo, é algo que tamén dice a Xelarias, eu só podo escribir como muller, como miope, como galega. Ben, eu non son miope, pero efectivamente, o sea, escribes como muller, escribes como galega, eu escribo pois desde unha... Entón, quero dicir, cando eu digo, por exemplo, nesa novela Expedición do Pacífico, que tanto encabuxou o crítico, pois, por que unha rapaza, por exemplo, non? E isto creo que é algo, bueno, xa non ocorre, pero creo que é algo que nunca lle ocorrería a un autor varón, que lle preguntase por que o protagonista da túa novela é un rapaz. Pero a mí preguntaron sobre a Expedición do Pacífico especificamente, non sobre outra, teño moitas novelas, todas as juvenis, que as protagonistas son rapazas, pero... Claro, é que nesa novela a rapaza vai nun barco, non? Entón, mellor resulta que iso é o que resultaba, non? Pero cando escribimos desas experiencias, pois eu non digo é que vou escribir da menstruación, ou incluso, como digo eu, cando non digo vou poñer unha rapaza, é dicir, para min foi como instintivo, pensei na novela, é unha expedición de verdade, e a primeira tese que eu dirixín foi de Ángela Bugallo, é unha muller que tamén é bióloga, profesora de didáctica de ciencias, que foi conselleira de Cultura, creo que a única muller que foi conselleira en Galicia no período bipartito, que fixo a tese comigo, entón, pois, dos materiais da tese, a Expedición do Pacífico, e enseguida imaginei, novela, a Expedición do Pacífico, Marilar Aseixande, bueno, está esa foi. E entón, pois, digamos, imaginei que sería unha rapaza, pero máis que conscientemente nese momento de decir vou facer unha novela cunha rapaza nun barco é porque eu, como comentaba María antes, que lín a Illa o Tesouro e cantidad de libros que me encantaron, e aí non había mulleres nese barco, entón así, é algo que nese momento, digamos, que despois pode reflexionar e decir é moi importante. É o mesmo falar da menstruación. Por que? Pois xa digo que nese momento para min era coherente coa narrativa. É unha rapaza que está 4 anos fora nun momento en que vai ter a menstruación. É unha rapaza que está disfrazada de rapaz, por tanto, constitúe un problema no momento en que ten... Ben, non me vou estender sobre isto, pero quero dicir que moitas veces son decisións narrativas que nós tomamos desde o noso contexto, que naturalmente inclúe, no caso de María e outras persoas, pois ser unha persoa feminista que vai prestar atención a iso, non? E o mesmo pois pode ocorrer, non sei, que quero dicir que, claro, o libro de María é máis específico sobre a menstruación, pode ser interesante que la comente, pero nas malas mulleres, que efectivamente no centro
da novela hai uns abortos clandestinos que son os que levan a rapaza a prisión. Tampouco isto estaba ao principio, senón que eu ao principio o que quería é unha novela sobre as mulleres no cárcere da Coruña, Galera, porque as historias das presas son absolutamente descoñecidas e as historias de mulleres, digamos, de outro, en fin, de outra clase social, pois son tamén descoñecidas que podemos pensar de mulleres que estaban nun cárcere. E entón é unha cuñada miña, cando eu xa levaba como 4 ou 5 capítulos escritos desde o punto de vista da presa de 15 anos e corrupción Arenal, porque quería crear esa tensión, porque Arenal era moi religiosa, entón era sempre o pecado e o pecado de dalle co pecado, non? Entón preguntoume a miña cuñada, Sol Facal, está ao final do libro, por que está presa? Dixen, ainda non o decidí. E entón ela contoume unha historia que ocorre 100 anos despois, porque a novela empeza en 1863, e os feitos reais nos que está baseado isto ocorreron en 1953. Pero exactamente igual que no 63 as mulleres non eran donas do seu corpo, e exactamente igual que no un século antes, 90 anos antes, os abortos eran clandestinos. Entón, é por culpa de ter que ir a abortar clandestinamente unha, dúas, tres veces, porque a nai morre, en fin, non quero contar na novela, isto non se desvela a metade, e polo que a rapaza está na prisión. Pero isto, o que tamén nos pode levar a pensar é que hoxe ainda hai unha maioría de países no mundo onde o aborto non está permitido. É dicir, que ainda hai mulleres que teñen que pasar por iso. E tamén, o que eu non pareceme moi difícil porque non hai estatísticas, pero o que eu cheguei á conclusión é que moitísimas, non sei se a maioría das mulleres que abortaban eran por necesidade, por fame, como foi o caso da muller real, a que eu me basei, muller que cando era nena acompañou a nai, que ainda vive e que está dedicada á novela Mercedes Losada. Quero dicir que moitas veces se pensa que o aborto é porque a rapaza queda embarazada, en fin, por unha violación, por salvar a honra por parte da familia, esta idea patriarcal, pero non está tan claro, porque, por exemplo, nesa familia era unha muller casada, era unha muller que tiña 11 fillos, a muller real, Fabio. E entón, simplemente non podía darlle de comer a un fillo máis. É como as mulleres que levan os nenos expósitos aos hospicios, no Hospital de Santiago. Pois tamén, xa digo que destas cousas, como comprenderedes, non hai estatística dos abortos clandestinos, porque tal, pero eu creo que temos que mudar un pouco esa idea e pensar na terrible situación que tiñan as mulleres, homes tamén, da pobreza, da miseria, eso era o que levaba. Entón, claro, estes efectivamente son temas, podían tratalos os homes, claro que sí, o sea, podían, sí, pero quero dicir, o mellor, pois, que nós porque os vivimos, en algún momento, pois é polo que, digamos, sentimos, é dicir, crear, facelos materia narrativa, de acordo? Entón, isto pode ser algo do que se escriba. E o das violacións, pois quería dicir, porque falei antes de cousas que pasaban coa crítica non na polca, pero vou falar dunha cosa que me pasou hai 2 anos coa cabeza de Medusa. Non, hai 2 non. Ainda, xusto antes da COVID. E é que me chamaron dun instituto unha persoa que era unha, en fin, amiga que eu coñecía bastante para que fose a falar con ocasión das letras galegas. Isto, toda a xente que sois escritoras e tal, sabedes que hai de pronto a caza e captura de escritores e escritores no momento, no mes das letras, non? E entón, pois, pedíronme que fose a falar a ese instituto. E a pesar de que me pediu moi tarde, non? En marzo, así, e tiña un montón de cousas, tal, pois dixenlle, sí, vale. Entón, dime, pois, podías falar da presenza de mulleres nas academias. E dixenlle, mira, ese tema pode interesarche a ti, a min interésame, claro,
sabes, podes imaginar que nem batallou moito por iso, pero eu creo que o alumnado de cuarto da ESO non lle importa un gallo. Entón, propóñeche falar da cabeza de Medusa, que seguro que estará na biblioteca, podedes ler. Correo electrónico se retrasa en contestar, e cada unha semana dime a Comisión de Cultura tal, non sei que, do Instituto pensa que este é un libro que non é adecuado para cuarto da ESO. E, bueno, entón, pues, que o pasou despois e dixenlle, bueno, se non é adecuado ese libro, non creo que sea desadecuado nada que fale eu, xa, a non sei un pouco, como podes imaginar, ao final deron marcha atrás, ao final pun ali, e entonces o que fixen eran como 200 e pico, un instituto moi grande, foi levar unhas estatísticas que nese momento que tanto por cento de mulleres sufriron a cosa, que tanto por cento de mulleres tal, que tanto por cento de mulleres foron violadas, que empecé comentando iso, dixen, bueno, eu escribín este libro, é unha experiencia, está posto ao final que me pasou a min, non como violada, sino como cando era profesora no Instituto Castelao de Vigo, e entón, porque o libro fala da violación social, fala da violación simbólica, non fala da violación física, e isto o estades vendo todos os días, non? É que, claro, foi violada porque andaba por aí pola noite, foi violada porque levaba ensaios, etc., non? E entón, pois, comento isto, as estatísticas, digo, este libro foi escrito en 2008, xa é un libro, xa que ten tempo, pero despois da manada empezouse a ler muitísimo máis, porque hai unha... E entón, pois, eu creo que pode ser un tema que vos interese, porque a xente que estades aquí, seguramente, das rapazas, dicen, pois, estades tantas, pois, ao mellor hai 50 que tiveron algún tipo de acoso, e incluso pode haber algunhas que foran violados, que se intentou violar. E entón, a rapaza que estaba na segunda fila, levantou a man e dixo, sí, eu fui violada, eu quedei, porque non lles preguntaban nada diso, pero o que quero decir é que, ás veces, todavía, entre o profesorado pode haber como unha idea de que como se vai falar destes temas, non? Eu creo que cada vez menos, pero isto non é adecuado para cuarto da ESO. Pois, non sei, claro. Por eso mesmo dicía, non? Que o mellor aquela rapaza sí se puido, perdoade, sí se puido sentir identificada, non, coa túa obra. Entón, claro, por eso a importancia, non, de visibilizar estas situacións. Non sei, que opinas ti, María? Sí, bueno, creo que o mellor a palabra non é identificar, senón interpelar. Sí, os libros son ferramentas, ou polo menos eu entendo a escrita feminista como unha escrita que ten que ser útil para a sociedade, non? Que teñen que ser ferramentas que axuden a que as persoas a nivel individual, cando escribimos para un colectivo como é o adolescente ou infantil, que máis a nivel mesmo colectivo, non? Porque moitas veces os libros son libros na escola, son libros con outras persoas, pois teñen que ser ferramentas tamén para tratar distintos temas. Eu, lóxicamente, escribo do que coñezo, escribo do que me provoca ira moitas veces, escribo contra ese canon, do que falábamos antes, no que hai tantos silencios e tantas exclusións. Bueno, en conexión tamén, que fala Marilar, lóxicamente escribimos a partir das nosas experiencias. A miña é unha experiencia descentrada, en moitos sentidos, porque levo a maior parte xa da miña vida pois coa miña raíz aquí, pero coa miña presenza e as miñas alianzas tamén éticas noutros lugares, non? Entón sempre na miña escrita hai unha ollada que é un pouco máis global ás veces, non? Que está máis conectada con outras cuestións. Pero sí que, bueno, pois tanto nas temáticas que aparecen nas miñas obras, pois ademais de algunhas que xa comentou Marilar, non? E que son habituais na escrita feminista e moi necesarias, porque tamén hai que contar con distintas ópticas, de distintas formas de narrar, de distintas maneiras de achegarse. Pois, por exemplo, hai unha cuestión que a mí me perturba bastante, que ten que ver coa construcción dos afectos, non? Como o patriarcado nos alecciona nunha maneira de estruturar a sociedade, de entender quen ten legitimidade para existir moitas veces, non? E sí que é certo que, como dicía Marilar nese último exemplo,
os libros son espazos tamén que se abren para que certas persoas fallen, non? Eu creo que ese é un pouco o meu objetivo. Aí, pois, está dende ese tema da reformulación das redes afectivas, que é un dos fíos conductores do ciclo dos elementos, ese ciclo de 5 novelas que van publicadas, non? E que se poden ler todas, son independentes e interdependentes, ou no caso de Cobiza, non? Desta novela de ciencia ficción, a miña última novela publicada, na que tamén se reformula, non? Mesmo a visión da nosa relación coa natureza, ou, bueno, pois outros máis evidentes como en falado normal, non? A experiencia da identidade de xénero, que non é patrimonio só das persoas trans, as persoas de xénero tamén temos identidade de xénero, cumpríanos ben tamén pensar un cisquillo nelo. Bueno, pois esa ollada en conexión que creo que ao final, pois iso, insisto, para min os temas parten, como ben dicía Marilar, de quen somos, pero é importante que interpelen e que axuden a abrir eses espazos, sobre todo vos que traballades con xente nova, non? Esas idades da vida que son pois moi compulsas ás veces, non? Onde as persoas teñen dificultades para atopar as súas iguais, pois eu tamén escribo dende esa pulsión, non? De que nos libros tamén atopamos as nosas iguais. Interesante. Quería tamén recoller algo que dixestes antes, non? De como polo feito de serdes muller moitas veces se vos critica, falabades antes das críticas dunha forma diferente a que poderían ser máis críticas dirixidas, non? A autores, a homes autores, non? Claro, parece que todo o que facemos as mulleres se está moito máis analizado, como que estamos baixo o escrutinio da ollada social dunha maneira moi diferente da que están os homes, non? Entón, poñades antes o exemplo das críticas e de preguntas que tampouco se farían a homes. Quería preguntar algún outro exemplo, se alguna outra vez vos sentistes de alguma forma discriminadas polo feito de seres autoras das mulleres. Bueno, eu creo que tanto Marilar como a min temos escrito sobre iso. Marilar ten un artigo xa de hai un certo tempo que eu sempre o cito porque, bueno, creo que as cousas tamén cando quedan por escrito teñen o seu peso no sentido de que podemos volver a elas unha outra vez. Eu tamén fixen un análise xa hai uns anos, non? Sistemática de como a crítica analizaba as obras de mulleres e de homens nun período de tempo concreto. Creo que aí, bueno, as violencias son moitas e daría para moito falar para unha sesión completa. Algúnas xa as vamos mencionando, como se intenta presentar as nosas obras como algo secundario. No meu caso teño algúns críticos que me teñen especial querencia no sentido de xenreira e que regularmente, ademais eu non sei porque seguen lendo as obras, porque ninguén os obriga a lelas, pero bueno, a eles gusta ese, non sei, deben de ter ese tempo libre para iso. E bueno, no meu caso, claro, como me escribo de lesbianas e cousas desas que, bueno, pois teñen especial afán de intentar presentar sempre, primeiro que eu non sei escribir e que as novelas non valen para nada, e ainda por riba escribo desas trapalladas. Hai un que di que sí, que son moi boa escritora, pero por que escribo desas cuestións, non? Por que escribo de lesbianas? Podendo escribir de outras cousas moito máis bonitas no mundo. Entón, sí que hai moitas modalidades, e despois hai, bueno, no meu caso, violencias, o sea, xa insultos, ou agora, coas redes ainda máis é máis fácil, non? Esa interacción. Bueno, eu creo que no fondo, en realidade, xa o comentou Marilar antes, o que hai é unha reacción do patriarcado a ver que nos estamos ocupando un espazo, que temos lectoras e lectores, que os nosos libros se difunden. Doelles moitísimo. O tema do ensino é algo que non toleran, porque cando queren desprezar unha obra, din que é literatura juvenil, cousa que para min é o máis grave que se pode dicir, como se a xente adolescente tivese menos inteligencia, menos capacidade para saber se un libro lles gusta ou non. Quero dicir, literatura juvenil é unha franxa de idade, non unha categoría de literatura inferior ou superior, igual que literatura infantil. Lóxicamente non é unha literatura de menor dificultade ou de menor calidade, non? Entón, bueno, creo que no fondo que hai pois esa xenreira, esa reacción ao feito de que as mulleres esteamos mal e as dificultades, porque miramos a cifra de libros que se publican ao ano de homes e mulleres e, bueno, sin comentarios.
ou miramos os premios e tamén sin comentarios. Entonces, todo iso son evidencias xa sen mirar o contexto social que fai que para as mulleres moitas veces sexa moito máis complicado escribir, atopar o tempo, atopar os espazos, por cuestións que xa son máis de contexto social que para os homes, é a legitimidade. Pero bueno, como dentro diso, por sorte, temos xente que nos lee, que dá valor ao que facemos, pois claro, hai unha parte da crítica que reacciona pois mal. E iso, bueno, xa digo, insisto que hai estudos que se poden consultar onde queda máis que patente, ademais do que poidamos nós mesmas, que xa Marilar comentou instancias varias e eu pois, tamén teño exemplos por desgracia suficientes, pero bueno, prefiro quedarme sempre coa outra parte, que creo que ao final é máis importante, non? A parte das persoas que nos leen e das persoas que valoran o que facemos tamén desde o punto de vista literario, non? Que como dicía Marilar, pois ao final somos escritoras, facemos o noso oficio, e creo que é importante que se valoren tamén os recursos que utilizamos, os personaxes que creamos, pois eso, que espazos, non? E que interpelación estamos facendo e que papel desempeñamos dentro da sociedade, cousa que pois, estas persoas non lles interesa analizar, non? A ver, eu diría que se eu miro desde que empecé a escribir a situación de agora que mudou bastante porque durante bastante tempo pois hubo basicamente unha invisibilización porque simplemente non nin había reseñas dos libros escritos por mulleres. Tamén, pois, como, digamos, considerábase as mulleres como intrusas, non? Pois, por exemplo, os libros que no ensino, non? Se recomendaban e tal, pois, eran sobre todo libros escritos por varóns, non? Eu creo que eso mudou e aínda que efectivamente, como di María, sei que Mar ten algo das estatísticas recentes sobre iso, seguimos sendo menos mulleres publicando que homes, pero hai mulleres moi prominentes neste momento na literatura galega, mulleres das máis lidas, das máis premiadas, como pode ser Leicia Costas, ou como pode ser Berta Dávila, Tía Yáñez, estou falando de xente moi nova, que neste momento son persoas que indudablemente pois teñen un papel moi importante na literatura galega e que son ben, digamos, atados pola crítica. E críticos, estou pensando, pois, por exemplo, Ramón Nicolás, digo por poñer unha persoa que escribe a Voz, e, bueno, ten tamén un blog e tal. Ou Eiré, que foi crítico da nosa terra, pero que segue tendo ferradura en tránsito, non? No blog, que estou dicindo ben. É dicir, xente, pois, que non teñen esa visión patriarcal e que, bueno, a ver, quero dicir, non sei. Non, a ver, quero dicir que eu digo, en xeral, o sea, que son xente moito, o sea, que teñen unha mirada moito máis aberta, aínda que despois seguro sempre hai cousas. Eu creo que certo tipo de cousas que se decían, vou falar de poesía agora, que é ese texto que di María que está en inglés, eu creo que está na web agora, pero que se alguén interesa, como eu escribín en galego, en inglés pasaron novelas, é un libro de Manuela Palacios, non sei se te refires a ese, onde pedíronme elas que falara de crítica e poesía. E entón, cando eu escribí en Catálogo de Veleno, xa levaba tempo publicando narrativa, cando presentei o esquío, e sorprendentemente para min gañeino, porque eu si que a poesía penso que é algo que cada unha escribe sobre todo para si mesma, por lo menos no meu caso, e eu pensei que non ia entender ninguén, bueno, pois foi así. Entonces unha persona, tampouco vou decir o nome, é un crítico moi coñecido, nun xornal fixo unha crítica e o único que se lle ocorreu decir dese libro, o que máis
lle chamar a atención era que, vaya por Deus, que das 4 citas que aparecían de poetas, todas eran de mulleres. Entonces, non vos teño que explicar. Esto era mentira, para empezar, porque Afonso X, creo que era varón, non sei, porque nunca sabemos as identidades da xente. María tamén sabe desto, como sería a identidade de Afonso X, pero é considerado varón cis. Vale, e había unha cita del, onde os alacráns, pero el o que se fixou é que había varias citas de mulleres, pero é que volvo da simetría, nunca, o sea, a ver, vou non decir de outro modo, sempre a maioría dos libros de homes de poesía que tiñan citas eran citas de poetas varóns. E nunca a ninguén se lle ocorreu de decir, pero como que cita vostede 4 poetas varóns? Entón, quero dicir, o tipo de cousas que se busca, e se ti lle dixeras a esta persoa, que o crítica era moi elogiosa, decía que libro, que tal, entón, que persoas, porque nese momento xa tamén había algunhas críticas mulleres, que persoas sí que se fixan neso, pois, que non me sabe agora, esta muller que está facendo a tese sobre Fernán Bello, o que non sei se acabou, bueno, xa me sairá. Ben, quero dicir que unha crítica muller, pois sí que viu o que había aí, que eran as relacións na Ilcilla, ou sí que o viu Pilar Pallarés, que fixo un prólogo no libro, entendedes? Entón, esa ollada que dificulta. Sí, creo que tamén hai unha cuestión que non debemos esquecer, que é a cuestión da idade, o sea, que funciona en dous sentidos, o sea, eu non podo tampouco comparar as violencias que sufro eu, por exemplo, que son unha persoa que unha muller que leva escribindo moitos anos, igual que a ti, que temos unha carreira establecida, e que, polo tanto, co tempo, digamos que tamén se nos vai collendo, entre aspas, un respeto, porque seguimos aí. Parte dos efectos desa violencia que a mí me preocupan especialmente, a mí non me preocupa tanto o anecdótico, por sorte teño moi mala hostia, sempre o digo con perdón, entón iso é unha ferramenta de supervivencia estupenda porque sabe unha priorizar o que é importante e o que non. Entón, para mí non é algo tan interesante para contar a nivel meu persoal, non? Senón os efectos que teñen esas recepcións críticas no colectivo. E aí eu creo que cando se exerce unha crítica violenta, como foi no meu caso, e Ide foi un dos que a exerceu, por certo, sí, porque o tema, o sea, o das lesbianas, é un tema que lo supera. Entonces hai que... Tamén ten un efecto punitivo no resto. É dicir, se eu que son unha persoa visible, unha escritora visible, recibo esas violencias, hai outras mulleres tamén que escriben que están observando. Entón, non todo o mundo ten que ter o meu carácter. Vai haber moitas mulleres que non teñan gana de estar recibindo esas críticas e que deixarán a escrita. Entón, para min é moi importante reflexionar sobre isto, non tanto pola anécdota persoal ou polo que me pode pasar a min ou a outra, senón polo efecto que ten na colectividade das escritoras. En ese sentido, para min é moi importante tamén a unión entre nós e a maneira de traballar conxuntamente. Eu formo parte da plataforma de crítica, que xa non lle poñemos feminista, porque entendemos que a outra é patriarcal, entón non debería de practicarse, a SEGA, que tamén ten como objetivo crear eses espazos. Primeiro, un espazo para que as obras se lean dentro unha óptica crítica seria, que poidan lerse das claves necesarias para esa obra, como dicía Marilar, que sexamos capaces de desentrañar realmente, literariamente, o que é esa obra. E tamén dicía o tema da idade, porque ás veces non somos conscientes. Eu padecín violencias cando empecé a publicar, que agora non vou a relatar porque non me o caso, pero a min o que me gustaría, agora que teño xa 46 anos e que as que veñen detrás non teñan que pasar por eses mesmos procesos. Por desgraza, vexo que esas violencias non se detiveron, porque cando falo con compañeiras máis novas, sobre todo no caso da poesía, segue habendo moitísima violencia cara aos corpos das poetas novas. Entonces, non podemos pensar que porque a nós nos deixasen de chegar certas violencias porque xa temos máis idade, porque temos unha trayectoria máis establecida, estas deixen de producirse. E para min iso é o relevante, outros son anécdotas, non?
pero é importante sempre reflexionar sobre que efecto ten isto. Cando preguntamos, por que non publican máis mulleres? Bueno, pois, esta é unha parte tamén que hai que analizar, non? De que efecto ten esta violencia que recibimos no espazo público, que efecto ten nas outras que están observando, que están intentando acceder a ese espazo, non? Entón, bueno, creo que é moi importante que, o que dicía antes, non? Que haxa algo que compense, lóxicamente hai outro, a relación coas lectoras, a relación entre nós, os espazos que se crean, iso é moito máis prioritario e é moi importante alimentalo constantemente porque o outro está aí e hai que reducirlle o espazo ao máximo, non darlles máis espazo do que xa ten. A ver, eu o que me refería, non sei se se entendeu ben, pero non é tanto como a crítica trate a persoa como a María ou como a min, sino que, digamos, o conxunto do sistema literario galego, pois a forma de publicación e recepción das mulleres, quero dicir, a dureza e a violencia con que se trataba o que escribían as mulleres nos anos 80, e estou pensando, vou poñer un caso moi específico, que é o de María Xosé Queixán, porque ademais foi a primeira muller que falou desde lesbianismo até abuso, é dicir, unha serie de cousas, e María Xosé foi ignorada, vilipendiada, insultada personalmente, que eu vivía en Vigo nese momento, e lembro, pois, en fin, toda a corte celestial de Méndez Ferriño, o seu ex-marido, pois, pouco menos que cuspirlle cando entraba no 4x4, é dicir, que quero dicir que eu creo que é diferente o ambiente e un sistema literario no que todos os xurados, todos dos premios literarios estaban formados únicamente por varóns, exclusivamente. De feito, cando eu gañei, desculpade por poñer un exemplo persoal, pero o esquío, díxome, Fernando Bores, puxen dúas mulleres no xurado, que foron Pilar Pallarés e Luz Pozo, porque xa non podía ser que a única muller, levaba non sei cantos, 20 ou non sei cantos, a única muller que gañaba o esquío, antes de gañalo ti, foi Pilar Pallarés. Entón, claro, era unha situación na que para as mulleres era sinceramente moi difícil. É claro que despois, quero dicir, pois as mulleres siguen sendo consideradas unhas intrusas en todo. Entón, en canto hai dúas mulleres nun sitio, xa son demasiadas. E eu xa teño un montón de experiencias que, en fin, non é o caso, pero doutro, de didáctica de ciencias. Pero en poesía, porque a poesía en Galicia ten como un estatus, non? A pesar de que hai, como ti decía unha pregunta, vale, as mulleres poden escribir poesía. Bueno, na narrativa que non se meta moito, no ensaio xa non é cousa delas, etc. Non? Pero en poesía pasaron cousas, como, a ver, vou dicir os nomes, porque son xente que escribe nos xornais. Eduardo Esteve sacou un artigo, non me acordo se era no Faro, me parece, pois dicindo, era a finais dos 90, que había que ser muller para publicar poesía. Que había que ser muller para publicar poesía. Claro, é alucinante, porque nese momento que se facía o informe de literatura todos os anos, ti podías ver pois que nese ano, nos 90, como segue pasando, pero nese tempo moito máis, pois eran, por cada libro de poesía de unha muller, pois se publicaban 4 de homes. Que pasou? Que nese momento Marta Acosta acababa de gañar un premio importante, a Martín Codas, e eu acababa de gañar o esquío. Entonces, dúas mulleres gañando premios de poesía, pero onde vamos a parar, non? Entonces, non fan conta, sino que din dúas mulleres, xa son demasiadas, non? Despois, vou saltar un montón de anos despois, 2008, cando xa a cabeza de Medusa, e estos foron críticas privadas, pero hai un escritor, home, que se considera moi feminista e tal, que me manda un correo electrónico longo dicindo que a novela que lle parece que está moi ben, pero que como que ten demasiada moral e demasiada mensaxe. Eu, desde logo, aborrezo a moral e procuro non facer novelas morais. O que pasa é que son feminista, teño unha visión e iso traslúcese, pero
en fin, as novelas miñas pretenden ser novelas, non? Ben, pois eu digo, bueno, pois eu creo que non, pero claro, é a túa visión. Pouco despois, esta persoa saca seguidos 2 libros que están moi ben, pero que son auténticos, en fin, pois exemplos de libros con mensaxe, non? Entón, quero decir que como os escritores, incluso os escritores, os poetas e non sei que, a forma de mirarnos, pois é diferente. E eu creo que ese rollo, pois do intrusismo, pero aí estamos, non? Entón eu creo que o importante, pois é eso, que escribimos, que eu creo que as voces de mulleres, e eu sempre o digo en plural, porque somos moitas e moi distintas, pois hoxe en día sí que eu creo que son escoitadas e apreciadas polas lectoras, porque ademais, quero dicir que hai lectores maravillosos tamén, pero eu teño que decir que os clubes de lectura que vou, pois o 90% das lectoras son mulleres e entón creo que, en fin, eso é importante, porque non se trata, eu desde logo non escribo para facer unha mensaxe, eu escribo nos xornais, bueno, teño todas as semanas, hoxe sabe o último, unha columna en Nos Diario. Aí María tamén compartimos, bueno, e Mar é xornalista de Nos Diario tamén. Entón, se eu quero facer algo sobre o feminismo, que moitas veces esa columna que se chama Desescribindo, pois é sobre o feminismo, e quero facer un panfleto, que de verdad que o primeiro que escribí na miña vida foron panfletos clandestinos, porque nese tempo todo era clandestino, pois escribo un panfleto. E despois na novela, pois intento facer outra cousa, non? Pero, claro, sí que está aí detrás esa visión, igual que cando un home racista escribe unha novela, ou cando un home machista que cree que unha violación é erótico, pois o fai pasar por un relato erótico. E iso tamén é ideoloxía. Ideoloxía non é únicamente a das feministas, ou non é únicamente a da xente de esquerdas, ou da xente galeguista, nacionalista, é que hai a outra tamén. Perdón, por un panfleto. Sí, iso ia dicir que a mí encantaría facer todas as preguntas que tiñamos, non de seguir o guión, pero a verdade que o tempo é bastante limitado. Simplemente quería facer unha última puntualización antes de dar paso a que no público. Quería comentar que, Marila, a túa última obra, que aí tes titulas As malas mulleres, e a túa María Bárbaras, dices que para vivir en liberdade hai que ser mala muller. E quería preguntaros, credes que ainda temos que ser malas e bárbaras para que se nos escoiten? Sí, rotundo, sí. Sí, bueno, Bárbaras, antes falábamos moito da regla de máis na ficción. Bárbaras é un libro de non ficción, non é un libro de divulgación dirixido a adolescentes e a persoas de todas as idades, non? Que fala dos corpos e demais. E fala precisamente, hai unha parte, non? O final do libro que fala de que temos que observar quen son as malas mulleres, non? Aquelas mulleres das que nos falaron mal, normalmente hai unha historia que merece coñecerse, non? Bueno, Bárbaras tamén no sentido de mulleres extraordinarias, non? Que, pois iso, que pelexan, non? E que buscan transformar o que as rodea, e tamén co sentido, porque é un libro no que se fala moito de corpos e tamén do racismo, non? Da construción racializada dos corpos, entre moitas outras cousas, de como tildamos de bárbaras, non? As que descoñecemos, cando en realidade deberíamos estar aprendendo das súas experiencias, non? E dos seus traballos. Entón, sí, eu, vamos, teño claro, xa o dixen antes con palabras algo máis sonantes, que sí, creo que na vida as mulleres socialmente eso nos inculca moito pois tragar, non? Amoldarnos, parece que nos temos que sentir culpables cando sentimos ira. Eu creo que a ira é algo que nos move, é unha emoción que sempre dentro dun contexto de xustiza social, non? É o que nos permite movernos, o que nos saca do inmobilismo, é o que nos fai tirar para adiante. Entón, é moi importante para as mulleres e para as disidentes sexuais aferrarnos a esa ira, porque temos moitas razóns para estarnos iracundas, non? Para poder transformar as raíces desas cuestións, necesitamos enerxía.
A ver, eu diría que máis que malas, pois que temos que ser rebeldes. Que, bueno, creo que a mellor é outra forma de dicilo. E malas é como se etiquetou moitas veces ás mulleres. E, de feito, o nome das malas mulleres ven dunha monxa tremenda do século XVII que di que se teñen que crear galeras para mulleres. Ao final non está cita na novela porque eran moitas... E ela di para que estas malas mulleres, non? É de aí de onde o tomei. Por que? Por que digo de rebeldes e non malas? Porque esas etiquetas son etiquetas que se nos poñen sempre volvo da asimetría, non? Unha muller que ten capacidade de organización, pois, eu que sei, eu dirixín un grupo de investigación de 70 persoas na universidade e tal, e entón a xente di que mandona, non? Ou que autoritaria, creo que non son autoritaria, ter autoridade distinta. Eso nunca se diría dun home, se diría, que capacidade de organización ten. Entón, encontraredes moitos exemplos disto, non? Entón eu creo que as mulleres non somos malas, ou non sei, o que é malo éticamente pois son as persoas que seguen defendendo a desigualdade. E niso, pois hai dúas cousas, eu creo que María o dixo antes, o mellor con outras palabras, que unha parte que son os mecanismos, o patriarcado, bueno, isto xa o sabedes, non descubro nada, pero é que a veces cando se fala de igualdade e tal, porque incluso políticos de dereitas a veces din que les creen a igualdade e estas cousas, como si a discriminación das mulleres, eu digo sempre, fose como un fenómeno meteorolóxico, non? Un trebón, e isto ten causas, que é o sistema patriarcal. E o sistema patriarcal ten mecanismos, claro, que impiden a igualdade das mulleres, pero ten tamén o discurso. E o aspecto discursivo é moi importante, eso que agora chamamos relato, está de moda. Por que? Pois porque ese é o discurso contra o que nós temos que crear un contradiscurso, non? Que diga que non somos tan malas. Bárbaras, pero non malas. Rebeldes. Quedemos. Ben, pois, o vosso turno, preguntade, animadevos de verdade a preguntar, aproveitade que están agora as nosas convidadas aquí para responder as vosas preguntas. Podes ir levantando a man e xa elas vos responderán. É imposible que non haxa ninguna pregunta. Falabas ti antes, María, de como no centro das críticas creo que estar no anecdóticos non como afectaba o colectivo de escritores. E eu quería preguntarse, no fundamento, eu sou xornalista e digamos que estou do outro lado, quería saber como se pode combater iso dende o vosso ámbito como escritores e como se pode combater dende o noso, evidentemente, é máis difícil, porque ao final os medios son empresas, responden a unhas editoriais, os intereses, pero non sei como se pode combatir iso para evitar esa afectación á colectividade da que se falaba antes. Eu creo que no caso das escritoras resistindo, ainda que soe así moi de guerrilla, pero é certo que a continuidade é moi complicada, pero é o que permite ir creando espazos nos que manternos. O sea, se nos paramos a mirar, ainda que temos moitos nomes de escritoras, somos poucas realmente as que temos unha carreira que se vai mantendo no tempo, non? Marilar ten unha carreira moi prolongada, con moitos títulos, e hai algunhas outras autoras que tamén. Pero o certo é que, en xeral, hai moitos ocos e moitos silencios, non? Entón xa seguir, non? Continuar o traballo é fundamental, é o que dixen antes. Traballar tamén colectivamente, somos autoras moi distintas, persoas moi diferentes, temos diverxencias e moitas cousas, como é lóxico, pero os espazos comuns son fundamentais, non? Estar presentes e facer tamén presión, pois como o que dicía Marilar, se a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega organiza un congreso e nada máis nos fala para chamar de literatura de mulleres, nós mesmas temos que non acontece, pero hai moito tempo que non acontece iso. Unha
unha persoa, claro, é por idade estas cousas, non é por outra cousa, pero eu fui unha persoa que conseguiu que cambiase de nome a asociación, que se chamaba Asociación de Escritores en Lingua Galega, pero cando conseguí, presentei no unha, dúas, tres veces, até a terceira vez que o presentei, non, porque son escritores, e entonces dicían que, se miramos o diccionario, o masculino xenérico, non? Bueno, pois ese é un traballo que xa se fixo, que agora nos chama para falar pois, sobre a nación, sobre mil cousas, non? Entón, ese é algo importante que temos que facer colectivamente. E do outro lado, pois sí, xa sabemos que os medios responden a intereses, pero si cada vez que se contrata alguén para facer crítica, que cobra, se contrata un señor, si cada oportunidade nova que hai a das a un home, pois entonces xa malimos, porque xa todas as outras voces maioritariamente son homes, entón aí é cuestión de ter unha vontade, porque mulleres hai. Un dos obxectivos da creación da SEGA era precisamente tamén visibilizar iso, que hai mulleres que fan crítica, o que pasa que non se lles dá espazo para publicar pois, nos xornais ou no outro tipo de medios, non? Entón, eu son moito de facer, non? Si, non tanto, obviamente, analizar e crear, como decía Marila, o discurso, pero sobre todo facer. Se non nos deixan facer aquí, faremos ali. Pero facer, sobre todo, porque iso é o que transforma, iso é o que tamén aglutina, o que dá un referente para que outras persoas se poidan tamén unir, non? E nos medios podedes facer o mesmo tamén, facer. Verbo maravilloso. As preguntas? Non hai máis preguntas? Miren. Ten ninguna dúbida, algo que quera, ainda que sexa unha reflexión, quizáis, ou... As horas que levades aquí desde pola mañá. Non? Bueno, parece que a xente xa... Sí? Que dixéxedes, ou pronunciei que non eres escritoras colistas en sí, pero se que é certo que no caso de ler os nosos alumnos un libro como os vosos, que sí que chegaremos a alumnas, non? A unha conclusión. Entón, que efecto nos gustaría que tivera esa discusión? Se pode repetir? Sí, porque... digamos, non? Pero que efecto buscamos crear nas lectoras? Sí, claro. Sí. A ver, é que eu na outra parte da miña vida, que son difíciles de separar, dediqueime sobre todo a investigar sobre o pensamento crítico. E entón eu creo que os libros poden dar preguntas e fornecer ferramentas. As respostas ten que telas cada persoa por si mesma, eu creo, non? Entón, si un libro pois pode servir para que as persoas se cuestionen, por exemplo, eso, cando hai unha violación, o sea, a quen hai que pedirlle contas, digámoslo así, non? Que moitas veces pois faise a persoa violada, pero non porque yo digas ti, non porque, senón porque esa persoa pois chegue a esa conclusión. O sea, sí que a veces pode parecer aberto. A mí a veces preguntan nos institutos que pasa, porque hai moitas das novelas que teñen un final aberto. Que pasa? Digo, eu non sei. Eu cheguei hasta aquí. Alguén máis? Non? Bueno, ben, pois, grazas unha vez máis a todos por estar aquí. As convidadas, por suposto, foi un placer para min conversar con vosco. Nada, pois haberá que ir marchando, que a xente quere comer.